Pois voltamos de novo a esta páxina reservada, seguimos falando con Blas Piñón, cun dos cantantes, non? Unha das figuras máis representativas da verbena galega e da París de Noia. Blas, falabas antes do como era, non? O día a día na vosa orquestra, máis concretamente o teu día a día, e falamos tamén da vosa familia, non? De como leva, ou de como, bueno, sobreleva, non? A vosa ausencia diaria, é unha parte importante, non? Supoño para vos ter o apoio desa xente tan especial. É moi importante, vamos a ver, eu sempre o digo, é unha pregunta que me sonen facer en moitas entrevistas, non? No meu caso, non é o caso de todos, pero no meu caso en particular, que levo de bastantes cousas dentro da orquesta, non? E no Bran, que estou traballando seguido, prácticamente a casa é hotel. O sea, vas a dormir, comes, entonces, pois, non estás moitas veces que tens que estar. Se hai alguén, e digo sempre, seguir dicindo, se hai alguén que merezca un monumento na nosa profesión, as mulleres. Prácticamente, na miña casa, a miña muller é o que leva todo. Eu nunca estou, cando teño que estar, problemas que surgen, estou sempre traballando ou estou dormindo. Entonces, e despois están, as miñas fillas, as maiores, non as vin crecer prácticamente, porque estou sempre fora da casa, parezco un mariñeiro, o sea, sin selo parezco un mariñeiro. A vida familiar é, a verdad que para nós é un pouco duro, eso, é o máis duro de todo. Tedes tempo para divertirvos? Eu divirtome traballando, e digo de corazón, a miña diversión é o escenario, paso, disfruto con eso. De feito, cando nas vacacións, que non se me ocurre, non salo de festa, procuro canto máis relax mellor. A miña diversión é o escenario, pero sin dúbida, ademais. Supoño que esa parte, non, de non estar tanto coa familia como un quixera se sobreleva, non, mellor, digamos, cando sobes un escenario, cando ves que a xente disfruta co que faz, non, co espectáculo que levas preparando moito tempo, e ves que a xente baila, que che aplaude, non, que se sente cando ves unha verbena chea un campo da festa ateigado para ver a París de Noia. Iso é o que compensa todo. Eu sou unha persoa que disfruto moito do traballo que fago, non? E a satisfacción máis grande é ver que a xente que está aí abaixo está pasando ben co que ti faz, que está disfrutando co teu traballo. Todo o que nos planificamos durante o inverno, que durante o inverno planificamos todo o espectáculo que vamos a vender durante o Bran, cando ves que a xente en verdade disfruta e o pasa ben co que fixeche, pois compensa todos os esfuerzos que pode ser feito. Iso é a nosa compensación. Falamos da orquestra e creo que esa é unha foto, Blas, porque ti eres unha das caras máis relevantes ou máis coñecidas, non, da París de Noia, pero creo que esa é unha foto que temos preparada, porque Pepi Rama, a que estamos a ver na foto, tamén foi unha compañeira túa durante moitos anos, non, na París de Noia, unha das grandes voces galegas, non sei se atreverme a decir a mellor, non, pero bueno, unha das grandes ao menos sí, que durante moitos anos tamén nos animou con esa verbena galega e non quería deixar pasar esta entrevista sen tamén ter unha mención especial a esa gran voz. O meu penso, e creo que todos neste mundillo, todos os que vivimos esta profesión, que se é unha persoa que se volte de menos nos escenarios é a Pepi. Creo que era un artista que ela sola conseguía encher o escenario, con todos os meus respetos hacia todas as cantantes de Galicia. Penso que non apareceu, e penso que tardará moito en aparecer unha voz como a dela, e inda hoxe, elas hai anos que deixou este mundillo, bótase de menos. Bótase de menos e lembrámola tamén os que somos fans, non, da París de Noia, tamén fans da verbena galega. Falamos de Pepi, unha persoa importante, falamos agora tamén de mitos, non, dos mitos que hai alrededor das orquestras. Por exemplo, dous que me chegaron, que sempre escoito cando vas a unha verbena por aí. Un deles, as orquestras levanse mal entre elas. En concreto, as tres grandes orquestras de Galicia, que todos sabemos cales son, entre as que está a París de Noia, non se levan moi ben entre elas. Esa rivalidade existe realmente, Blas? Esa rivalidade maligna que todos queremos intentar fomentar? Hai moita rivalidade, certo, rivalidade sí que hai. Agora, que nos levemos mal, non, o sea, eso non é certo. Podo dicir e presumir que teño grandes amigos dentro desas orquestas supostamente rivais nosas,
e nunca tuve o que si hai a rivalidade de que vivimos todos desto, cando imagina unha verbena chea con miles de persoas e estás tocando cunha orquesta que é a tua competencia directa, pois te procuras e intentas, pois si podes quedar mellor que eles, e eles igual, que é moi loable, pero despois na parte de sonadas, eu xa che digo, teño moi bons amigos en moitas orquestas, con uns teño máis relación que con outros, pero é normal, non? Pero sí, eso non é certo. E outro mito que intentaremos desmontar aquí en Páxina Reservada, iso de que as orquestas, a música e a voz non é en directo. Blas, desmontanos ou non ese mito, espero que non lo desmontes. Mira, eso eu sempre cando me preguntan eso, que o galego somos moi desconfiados. Sí, non sei por qué realmente, sí, non? Pero bueno, é a nosa idiosincrasia. Mira, na nosa orquesta, ou orquestas como a nosa, ou como esas que ti dis que falamos, que hai moitas máis, falanse sempre de 3 orquestas, pero Galicia, gracias a Dios, son moitas orquestas e moi boas orquestas, e podo dicir que son orquestas que están formadas por grandes músicos. E para calquer músico que se sinta como tal, é moi triste subir a un escenario para non tocar. Nós temos na orquesta, pois, no noso caso, somos unha orquesta de que somos, entre músicos e cantantes, somos 14. Eu teño músicos cubanos que tocaron con Celia Cruz e con Gloria Estefan, con algúns dos mellores bandas. Entonces, se eu teño un músico e lle digo non vas a tocar, vas a facer que tocas, nunca de traballar comigo. Vamos a ver, eso é un mito que eu non sei por que se creou. Eu creo que as orquestas galegas sonamos demasiado ben. Se soláramos mal, non dirían eso. Eu digo, e sei que como o galego é tan desconfiado, non me van a creer, moitos non me van a creer, todo o que se fai nas orquestas en Galicia, en xeral, é en vivo e en directo. Ahora ben, hai formacións que se fan moitas veces de cara ao Brán, xente que toca en bodas e todo eso, que claro, a mellor son tres, eso non é unha gran orquesta, pero eso cando se contrata xa con esa condición. Claro, pero non ten nada que ver xa coas... Non ten nada que ver cas orquestas e con tal. É certo que hai música gravada. Ahora ben, o da voz gravada, eu nunca vin a ninguén, nin tríos, nin cuartetos, nin grupos, nin orquestas, que non cantaran. Porque incluso os casos esos nos que falamos, de tríos, ou que en bodas e pubs e demais, aunque levan a música grabada, que sí, que é música grabada, a voz sempre en directo. Xa que falamos da voz, Blas, coidas moito ti a túa voz para non quedarte fónico no medio da tempada, por exemplo? Cuido a menos do que debera. A voz é un instrumento moi delicado. Eu quizás teño a suerte ou a desgracia de que teño un instrumento moi fuerte. Entonces, como teño fuerte, pois non o cuido tanto. Nós non debemos fumar, e eu fumo, e sobre todo nesta época fumo máis que nunca, porque con eso andas ca tensión do escenario, que si ensaios, que tal, pois fumo máis do debido. Cuídome, pero debería cuidarme máis. E o que si recomendo a todas chavales, mozos e mozas que queiran de alguna maneira dedicarse a eso, isto que cuiden, que é un instrumento moi bonito se cuida ben. Moi bonito, e do que podemos gozar tamén todos, neste caso, da París de Noia e da túa voz en concreto. Vamos a gozar outro poquinho neste Páxina Reservada da París de Noia, da voz de Blas e tamén dos seus compañeiros, neste seguinte vídeo que de continuación vemos. Unha voz prodixiosa a túa, Blas, a que podemos disfrutar nas verbenas galegas. Decías antes que non a cuidabas moito, bueno, ou non todo o que deberas. Víamos aí unha festa ateigada de público, ti no medio do campo da festa, non cantando a capela esa canción, unha das máis importantes, supoño que complicadas. Impón ver un campo da festa tan cheo, impón
formar parte da París de Noia, onde os que imos xa esperamos ver o mellor, non? Dunha orquestra. A ver, despois de tantos anos, xa non se coi, non é como ao principio que poñíamos aqueles campos cheos e xente puñaste nervioso, non tal, pero si a responsabilidade está aí. O sea, non podes, tendo en conta que neste caso, nunha canción como esa, ou calquer canción que a xente está todo o mundo pendiente de ti, non? Pois non podes fallar. É certo que, como falamos antes, estás cantando en directo, pode pasar calquer cousa, entendes? Gracias a Dios, o público sabe cando unha persoa se entrega e sabe agradecelo, non? Ahora, cando empeza o verán, se empezamos a temporada de verán, son festas todas moi grandes, moita xente, tocamos en festas con miles de persoas. Non que impón non é que ese respeto sempre o tes, caramba, non podo, cuidado que se eu se pifio aquí, pois non son 100 ni 200 personas, son 1.000 persoas ou 2.000 ou 3.000 que van, pero bueno. Pode pasar, non? Pero tamén que diciste, o público tamén o acaba entendendo, non? Ese é o riesgo do directo. Aquela festa que se quedara grabada no corazón por algún motivo en especial? Porque supoño que non haberá parroquia en Galicia que non tivera París de Noia en algún momento da súa vida, non? Nas súas festas? Home, mira, non sei, o sea, todas as festas teñen o seu encanto, non? Nós temos traballado en festas con miles de persoas e son unhas festas impresionantes, de moito ambiente, e temos tocado en festas pequenas, e non tanta xente, nunha aldeíña, e ao final quedarte con ser super entrañable. A verdad que non sabría en este momento ahora falar dun en particular. Ten en conta que son moitos centros de festas es que levo en riba. Tamén é verdade, bastantes ademais. Non te decantas por unha festa, decantaste por un estilo musical? Algún que che guste especialmente? Porque mira que non facedes estilos musicais na París de Noia. Non me decanto por ningún. Eu empecé, desde que, cando eu empecé nesto, que se facieran pasodobles, e naquela época empezou a salir a música pop e a música disco. Hoxe, o que empere é o merenguetón, o recumbiatón e todo o que termine en ton. Non hai ningún estilo polo que me decante en particular. Gústame a música, punto. O sea, me gustame... Eu vezo no coche escoitando música clásica, me encanta o jazz, funk, gustame a música, non teño un estilo, non penso que non. Bueno, pois imos a seguir bailando coa París de Noia, porque isto é un bailonga, Blas, espero que me permitas esa licencia, sei que seguimos vendo coa París de Noia, vendo outra pequeniña actuación desta gran orquestra galega. Bueno, impresionantes compañeiras, non? Blas, impresionantes voces. Falábamos dese espectáculo, desa música que ten a París de Noia. Falamos tamén de outra parte importante, que son os fans. Non? Esa xente que día tras día segue a París de Noia neste caso, que a veces chega a percorrer kilómetros, non? Para ir ás vosas actuacións. Como vive un que ten tantos seguidores e que día a día estén apoiando aí? A min en realidad non me gusta chamarles fans, son amigos. Amigos, non? Son amigos, e máis moi amigos, porque podo dicirche que a máis chócame máis que é increíble. Mira, hai grupos de xente que se xuntan prácticamente todos os días nas festas, pois a mellor grupos dispersos, pero hai grupos de mellor de 10 ou 12 que son de 6 ou 7 puntos de Galicia distintos, e fixeronse amigos e pandilla gracias a seguir a orquesta. Hai xente de... É curioso, non? Sí, de Padrón, de Rianxo, de Coruña, de Lugo, de Ourense. O último día que tocamos, que foi o domingo, tocamos en Lugo, estaban todos alí. E conoceronse ca orquesta e fixeron piña ca orquesta. E ora quedan, pois fan quedadas, un día que nos non tocamos, vamos a cenar a Ourense, e xúntanse todos. E
E despois é un grupo de xente que ti velos aí todos os días, nos traballamos todos os días, pero eles, ao mesmo tempo que nos tiramos deles, tamén tiran de nós. Claro, non será importante tamén. Anímanse, non sei, chega a haber unha convivencia tan grande, conocémonos os nombres de todos, terminamos de tocar, suben ao escenario todos os descansos, están con nós, celebran con nos os cumpleanos. Iso é moi bonito, non? Unha pequena familia da París de Noia, unha gran pequena familia. É raro o fin de semana que non tes un cumpleanos, pois ten tartas e champán, e nos descansos estamos no escenario pois celebrando o cumpleanos é moi bonito, é algo, de verdade, é algo impresionante. Estamos no último minuto xa de entrevista, Blas. Eu agora de Caro Verán quería que me dixeses o que lle pedides ao público, non? Na verbena, nas verbenas que vos esteades, que lle pedides ao público para que vos tamén estedes ao máximo? Que disfruten e que o pasen ben, sexa con nós ou sexa con quen sea. Que veña as festas a pasalo ben. Iso é o que fai máis fácil o noso traballo, e, a fin e ao cabo, é do que se trata. A fin e ao cabo, e outra cousa, non se trata de mirar para nós, se trata de disfrutar ca música e co espectáculo que estamos ofrecendo. Claro que sí. Eso é importante. Eso é o que de verdade lle pide a xente, que disfrute con o noso traballo. Pois Blas Piñón, un dos integrantes, cantante da París de Noia, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe neste Páxina Reservada, grazas por facernos bailar e pasalo tamén ano tras ano nas verbenas, e que sexan moitos máis coa París de Noia, iso, percorrendo Galicia inteira coa vosa música. Moitísimas grazas. Gracias a vos, un placer. E nos, logo deste programa tan divertido e tan bailongo que agardo lles gustase, temos que ir xa despedindo este Páxina Reservada. Citos para a seguinte semana, para o seguinte xoves, onde teremos un novo convidado. Ata entón, sexan felices.